Ola, boas, eu chamo-me Sheila Varela, son adaptadora de procedimentos xudiciais na lectura fácil en Fadenga Plena Inclusión Galicia e, sobre todo, tamén facilitadora procesal. Boas, o meu nome é Lolo Sebane, son facilitador procesal e son a persoa responsable do programa de acceso á xustiza de Fadenga Plena Inclusión Galicia. Plena Inclusión Galicia, Fadenga Plena Inclusión Galiza é unha federación de asociacións a favor de persoas con discapacidade intelectual ou de desenvolvemento e dedicámonos sobre todo a apoiar as entidades, as persoas con discapacidade intelectual e as súas familias. Como podemos facer? Pois normalmente a través de distintos programas, como pode ser de reclusos, de familias e tamén da área de accesibilidade onde nos encontramos coas adaptacións á lectura fácil e a parte de facilitación procesal. Primeiramente, vou a facervos un inciso así nos orixes da figura e do traballo que desenvolve o facilitador ou facilitadora procesal no ámbito de plena inclusión. Nos desenrolamos un programa a nivel estatal que se fai en todas as comunidades autónomas de apoio a persoas con discapacidade intelectual ou desenvolvemento, reclusas ou ex-reclusas. Digamos que as persoas que participamos nese programa durante anos xa comezamos a realizar certo tipo de apoios xudiciais, digamos que apoiar as persoas no manexo da información dos seus procedimentos xudiciais. Hai que decir que isto comezou a nivel estatal en toda España co programa de reclusos de Fadenga e coa Fundación A la Par, co traballo que desenvolven con víctimas, e aí foi un pouco a través da rede estatal de reclusos de acceso á xustiza de plena inclusión xunto con a la Par e outros axentes sociais foi como se empezou a edificar un pouco o perfil da figura e a deseñar as formacións e as funcións que podía realizar. A raíz desta experiencia e das observacións que fixeron a través dos programas de reclusos a nivel estatal, veuse a necesidade da figura dun facilitador que posteriormente apareceu na Lei 8/2021 e posteriormente houve unha formación en colaboración coa ANED onde nos formamos as persoas facilitadoras de Fadenga Plena Inclusión Galicia, onde realmente vimos xa non só a necesidade, sino como debemos traballar como un facilitador. Por resumilo así nunha idea ou en dúas, é, digamos que, asegurar a participación eficaz da persoa con discapacidade intelectual, no noso caso, en procedimentos policiais ou xudiciais, no ámbito que sexan, civil, penal. Dá igual o rol desta persoa, se é unha testemunha, unha persoa investigada ou unha víctima. Somos unha figura totalmente neutral que digamos que o que facemos é identificar os axustes necesarios en función dos puntos fortes que pode ter a persoa ou daquelas cousas nas que pode precisar máis apoios e implementar estes axustes para todos os axentes implicados, digamos que dentro do que enmarcaría as barreiras que poden xurdir para estas persoas nun contexto xurídico. En canto ao procedimento de actuación do profesional ou facilitador ou facilitadora, digamos que habería varias fases que son dinámicas e cambiantes, pero por establecer unha dinámica de fases, habería como unha primeira no que algún dos axentes implicados identifica a necesidade de contar con un facilitador ou facilitadora. Sí, neste caso tanto pode ser o abogado como o xulgado, letrado da Administración de Xustiza. Entón, calquer persoa pode solicitarnos a actuación. No noso caso, no momento de recibir esa demanda, se produce a designación ou designación do profesional. Sí, normalmente unha das casuísticas que nos encontramos é podedes facer unha facilitación de hoxe para mañá? Pois normalmente aí intentamos decir que non. A preparación previa lévanos casi un mes e o queremos facer ben, con un rapport correcto, con un informe correcto, entón sempre solicitamos mínimo un mes, 3 semanas, xa baixando moito, intentamos dicir que non, pero sempre para facer ben as cousas fai falta o seu tempo.
incluso en casos complicados, penais ou que Unha hai proba víctimas preconstituída. vulnerables, sí, aí sempre, se non nos dan o prazo que estimamos suficiente, solemos solicitar que se adíe a data. Despois, bueno, sí que se produce a entrevista persoal para buscar o rapport e a valoración das necesidades, que pode explicar. Sí, que neste caso simplemente a idea é contactar coa persoa, se a persoa non contesta, pois cunha persoa de referencia, quedamos con esa persoa, dúas persoas sempre somos dous facilitadores facendo a entrevista, e a idea é crear un rapport, de crear un ambiente cómodo, porque un xulgado, por exemplo, ou unha proba preconstituída non é un entorno no que nos sintamos cómodos. Entonces non é plan de chegar ao xulgado e dicir hola, veño aquí para que poidas comprender. Non, temos que crear un pouco un ambiente cómodo para a persoa e ao ir falando podemos detectar tantas fortalezas como algunhas necesidades que poida ter esa persoa de cara á declaración, á vista, á proba en particular. Entonces, o ideal é, para eso pedimos ese tempo. Desa entrevista no que ten que salir eso, como explico moi ben xeito, certo vínculo entre nós e a persoa para que todo flúa mellor e que non se quede nada no tinteiro, que transmita toda a información que é relevante para o seu procedimento. Tamén sirve para facer o noso informe de axustes de procedimento ou de recomendacións, tanto para a propia persoa como para os axentes xurídicos. Sí, en principio aí nós non somos psicólogos nin psicólogas, entón facemos simplemente un informe sobre as cousas que poden ir mellor dentro dese ámbito no xulgado. Pois ao mellor, pois simplemente se é con unha persoa con moitas necesidades e ten moitos nervios, pois ao mellor solicitamos que os magistrados vayan sin toga ou fiscalía, que sabemos que non en todos os casos se pode facer, pero nós normalmente pedímolo e funciona bastante ben. Sí, estes axustes teñen en conta eso, como dicíamos antes, todos os puntos fortes que poida ter a persoa en consonancia tamén coas dificultades e as barreiras do contexto xurídico. Se fan unhas recomendacións tamén aos axentes xurídicos e se prepara todo previamente e, sobre todo, se transmite moita información previa á persoa de todo o que vai ocorrer para reducir a ansiedade. A nos gusta nos decir os dous que si facemos ben o traballo que hai que facer antes da vista ou da declaración, realmente intervimos o mínimo indispensable porque o obxectivo é que a persoa, sexa que sexa partícipe, teña suficiente formación, información e empoderamento para ser capaz de falar por sí misma, salvo algún desaxuste puntual dentro das súas capacidades. Igual que os axentes xurídicos xa teñen información sobre como formular as preguntas, previamente xa ofrecemos adaptar a información e as preguntas á lectura fácil a través do convenio que xa temos con Xustiza tamén, e sobre todo a forma na que se formulan as preguntas pode axudar a que esa persoa tamén as comprenda con máis facilidade e nós non teñamos que intervir nese momento en particular, para que todo poda fluir tamén. Sí que nos encontramos con bastantes dificultades con esta figura, principalmente unha delas son as prisas, non é a primeira vez que nos chaman un martes por si podemos ir un xoves a unha declaración, a unha proba preconstituída, a unha vista e demais, pero creemos que moitas veces é polo descoñecemento da figura, que esperamos que con este vídeo pois a coñezades un pouco máis. E o outro principal problema é a financiación. Desde Fadenga Plena Inclusión Galicia defendemos os dereitos das persoas e queremos que podan acceder a unha xustiza accesible e comprender os seus dereitos e poder verbalizalos. Bueno, estamos facendo con financiación propia. Pero, bueno, dentro deso, a pesar desas problemáticas, sí que temos situacións bastante positivas, como, bueno, Lolo vai nos contar Sí, bueno, así por poñer exemplos xenéricos con respecto aos casos penais, sí que nos atopamos que cada vez máis tribunais de Galicia con respecto a casos complicados, penais, sobre todo, bueno, sexan investigados ou víctimas as persoas implicadas, xa participamos incluso desde a fase policial, unidades como a MUME, o FAN, ou postos da Garda Civil recurren a nós cando teñen algún caso para acompañar xa
dende a denuncia, apoiar a estes axentes nas preguntas, apoiálos tamén para comprender a persoa con discapacidade, que a persoa con discapacidade intelectual, no noso caso, pois comprenda. É habitual xa, como debería ser en todos os casos, pero polo menos nos que nos estamos, solicitar a proba preconstituída ou no caso de que xa estea en marcha que se faga cos axustes necesarios, non revictimizar, que non teña que acudir varias veces, evitar incluso que sexan sede xudicial, as salas de vistas son moi grandes, intimidan, buscamos unha sala digamos, amiga, que este anexa, ou incluso se fai, inda que pode entenderse como unha barreira comunicativa, neste caso é beneficioso que estea noutro lugar e nos conectemos por videoconferencia para apoiar a víctima, que non vexa a outra persoa, que non teña ansiedade, nin temor. E despois, tamén nestes casos se deriva a outros servicios, nos coordinamos con outros servicios, incluso de atención a víctimas, colaboramos ou supervisamos ou propoñemos as mellores medidas alternativas no caso de que haxa un cumprimento de medida alternativa polo noso coñecemento do colectivo. Tamén, como dicemos antes, apoiamos a todos os axentes cando teñen que acudir ao despacho do seu abogado ao longo do proceso, tamén para un escrito de acusación, para preparar unha declaración, tamén as apoiamos, acompañamos a persoa moitas veces durante meses ou a mellor máis de un ano. Sí, ou noutros casos que ao mellor só é para unha declaración, por exemplo, de medidas de apoio xudiciais. Houve un caso, por exemplo, que a min encantoume porque veuse que todos os axentes leron o informe de axustes e cando chegamos era unha persoa con un porcentaxe de discapacidade intelectual bastante alto, con grandes necesidades de apoio, problemas na comunicación, había moitas barreiras, non se lle comprendía a esta persoa moi ben. De feito, nos fixemos varias entrevistas con esta persoa para poder coñecelo e saber ben o que quere decir en cada momento, e cando chegamos, pois, encontramos con unha sala amiga, con a magistrada dos magistrados sin toga, tomando un café, charlando coa persoa, e ao ir charlando senteuse tan cómodo que ao final pois foi capaz de verbalizar moitas cousas que nun inicio, antes dese recurso, non foron capaces de entender nin el de verbalizar e de sentirse suficientemente cómodo para expresarse. Entón, bueno, é de agradecer tamén aos axentes xurídicos que, aparte de as dificultades que nos encontramos, pois encontrámonos con situacións tamén positivas cas que as persoas ao final son capaces de decir o que queren decir e sentirse o suficientemente empoderadas para facelo. Xa para rematar, darlle as grazas a Belén por Contar contar con nós para que escoitedes un pouco o que facemos nesta xornada. E, bueno, si que tamén, pois, como persoa responsable do programa de acceso á xustiza, si que aí temos accións de sensibilización e información sobre a figura. Despois deste verán faremos unha formación en liña coa UNED de Lugo, que xa fixemos o ano pasado, para axentes xurídicos e traballadores e traballadoras nos sociais sobre o acceso á figura sobre o acceso á xustiza e sobre a figura do facilitador e facilitadora procesal, no que tamén participan persoas con discapacidade intelectual, expertas por experiencia, fiscais, algún magistrado ou magistrada que colabora con nós, e tamén realizamos algún charlas ou aquela cousa de se necesario ou o noso propio servicio. Sí, de facilitador. Bueno, os pasaremos o correo electrónico ou contacto para, se precisades un facilitador ou unha facilitadora, enviar un oficio e poñémonos en contacto. Moitas gracias.